Pero ti tamén atopaches estas letras? Sí, témolas que xuntar, a ver que saben. Pois veña, vamos. Ti sabes quen é Luisa Villalta? Sí, é a escritora que dedica este ano de Cantareras. Sabes que día é? O 17 de maio, non? Sí, por exemplo, fai uns anos adicouse a Rosalía de Castro. E a Fondal. Sí, son galega, e isto para min é un día de praia. Sí, son galega, e marcho, que teño que marchar. Sí, son galega, e obviamente non vou cerrar a porta con chave, vou pechala. Son galega, e cando mexo na cama é por culpa do gati Pedro. Sí, son galega, e este 17 de maio non teño que ir á escola. Sí, son galega, e por suposto que sei bailar a muñeira. Bueno, sí, son galega, e podo ver a Catedral de Santiago todos os días. Sí, son galega, e teño a sorte de que se me ensinaran dúas linguas desde pequena. Son galega, e cando chega agosto vou ir á playa, porque teño aquí ao lado. Sí, son galega, e non vivo nin en Santiago, nin en Vigo, nin na Coruña, nin en Ferrol. Sí, meu rei, son galega, e Galiza é a comunidade autónoma con máis bares de toda España. Sí, son galega, e non estou hasta as narices, estou hasta... Noelia! Sí, son galega, estou super orgullosa de ser galega. Acento español, Lolita, que no soportas. El del norte, el gallego, es un poco... Has dicho el gallego. Sí, que un rato está bien, pero luego es que te come la cabeza un poco. Clean, toma titular, toma hate. ¿Os queréis defender ya que está llegando el hate? Te van a matar, ¿eh? ¿En serio? Seguidores ya bajando. Los gallegos que van a decir. ¡Viva la empanada! ¡Arréglalo! ¡Viva el marisco! ¡Viva la almeja! ¡Claro que sí! Pero ti, como te atreves a criticar o noso acento e o noso idioma se ambos son fermosos? E así como Luisa Villalta, durante varios anos houbo moitos escritores galegos e escritoras galegas aos que se lles adicou o Día das Letras Galegas e xamais se avergoñaron da súa lingua, igual que hai poetas, cantantes que son galegos e tampouco se avergoñan da súa lingua. Tamén, antigamente, noso pobo, a pesar de críticas como as túas, decidiron loitar por manter súa lingua en pé. E nós non vamos deixar que a menosprestixes. Luisa naceu na Coruña o 15 de xullo de 1951. A Real Academia Galega dedicoulle o Día das Letras Galegas do ano 2024, destacando dela que foi a creadora dunha obra singular e sólida que a converteu nunha das grandes figuras da literatura galega que emerxeron na segunda metade dos anos 80 e principios do 90. Desenvolveu unha intensa actividade cultural, deu seminarios, recitais de poesía, palestras, entre outras cousas.